años de libertades, de trabajo y de justicia. Porque ni quien manda en nos, de Dios, de vos. É totalmente increíble o sistema represivo no que estamos metidos. O outro día identificáronos e registráronos a todos en Coruña. Hoxe falamos cos xefes da UIP, que íbamos facer un acto reivindicativo únicamente manifestando a morte dos consorcios provinciais, como así foi, e ainda así nos retiveron unha hora identificándonos e registrándonos. Está claro que hai orde de arriba, hai orde política, de intentar poñernos nerviosos e intentar confrontarnos. Non nos van a conseguir se conseguimos que se senten nunha mesa a dialogar. Estamos exactamente no mesmo sitio que ao principio, a principios de mes, cando suspenderon a reunión que tiñamos para o día 9. Non temos contacto ningún con político ningún, nin nos chamaron. Estamos valorando convocalos nós no Consello Galego, pero é que se eles non queren vir a negociar, non sei para que vamos a utilizar o Consello Galego para convocalos a negociar. As movilizacións xavistes hoxe son pacíficas, reivindicando que se senten nunha mesa de diálogo, que é o que queremos, falar dos nosos problemas, e eles teñen na man arranxalos o antes posible en lugar de estar pechando 4 e 5 parques diarios por toda Galiza. Creo que a clase política que nos está a rexer non está á altura dos bombeiros comarcais de Galiza.